Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Que tal festeiros, que tal festeiras, benvidos a un novo de Festa en Festa. E hoxe estamos en Porto do Son para vivir a procesión da Virxe do Carme. Como xa saben, o canal Rías Baixas vai pola comarca do Salnés, pola comarca de Barbanza, tamén pola comarca de Noia, para contarlles o mellor das festas que se viven nesas comarcas. E hoxe, en Porto do Son, a procesión da Virxe do Carme, unha vila mariñeira moi apegada a esta Virxe, así que xa saben onde estamos e arranca un novo de Festa en Festa. Todos os que vivimos no mar, algunha vez tuvamos que recurrir a ela. Os que traballamos no mar, pois creemos nela. Que moitas veces non pasan cousas porque está ela. Nestas terras mariñeiras, invocar a Virgen do Carmen é invocar a salvación.
Por que vimos? Porque temos moita devoción. Ou nós temos moita devoción. De canto tempo fai que vimos? De toda a vida. De que o meu marido é de aquí do Son, nós somos de Muros, eu son de Muros, non? Entón nos vimos de que hai 40 anos. Familia mariñeira? Sí, toda. Desde marido, pais, abuelos, tíos, de todo. A Virxe do Carme, milagreira ou non é milagreira? Para min é milagreira. Para min. Ora, para os demais non sei. Para min, eu teño moita fe. Que é o primeiro ano Estamos aquí. A primeira vez que veñen aquí, dende onde veñen? de Santiago. Somos de Santiago. É porque dende Santiago a Porto do Son? Porque collemos aquí unha vivienda e é o primeiro ano que nos coincide estar aquí. Alguna razón para vir na procesión da Virxe do Carme? Bueno, escoitamos por aí comentarios e tal, que era moi bonito e tal, viñamos para comprobalo. No, é mítico vir, non? Hai que vir. Familia mariñeira? Sí. E algunha vez tivemos que necesitar da Virxe do Carme? No, por ahora no, esperemos que non. E din, a Virxe do Carme milagreira ou non? Din que sí, algo terá, non? E o pequeno que xa inculcándolle... Sí, ten que vir tamén, verdad? Ai. Estamos de vacaciones, somos de San Sebastián, pertenecemos aquí, pero... De San Sebastián vienen Sí, aquí a Porto do Son? Sí. ¿Conocían la vacaciones. fiesta? Sí, todos los años. Mi marido y mi cuñado son nacidos aquí, pero nosotros venimos en vacaciones, venimos aquí. Y bueno, ¿y qué le parece? Muy bonita, es muy emotiva, muy bien. Y mi marido ha sido marinero. ¿Y alguna vez la Virgen del Carmen ha hecho falta? Sí, sí. Están muy bien. Y además él es un devoto, pero total.
yo soy de Donosti. ¿Y vienen aquí al Porto do Son? No, vivo aquí? en una aldea de aquí, sí. Procesión de la Virgen del Carmen, ¿la conocía? Sí, la conocía de pasajes y la conozco del Son. Bueno, ¿y qué le parece aquí en Porto do Son? Que aquí se vive muchísimo, hay un fervor y una cosa que yo no la Villa tengo. Marinera, ¿no? Soy de Donosti, te quiero decir que mi gaita era marinero, pero no tengo ese fervor que tienen aquí, pero sí, aquí lo viven muchísimo. Familia marinera, entonces. Mi gaita sí, mi abuelo también. Procesión aquí en Porto do Son, que lle parece? Ben, moi ben, magnífico. Coñece a procesión marítima? Sí, temos asistido en algunha ocasión. E toda esa atmosfera, todo ese ambiente que se vive? Sí, me gusta, sí me gusta. Procesión da Virxe do Carme, aquí sodes de Porto do Son? Sí, somos de Porto do Son. Familia mariñeira? Familia mariñeira, sí. Alguna vez fixo falta a Virxe do Carme en alguna situación? Din que está sempre cos mariñeiros? Sí, sempre están cos mariñeiros. Cando hai algún problema sempre se reza a tradición. Coñecemos algunha situación pola que fixese falta a Virxe do Carme ou por agora non, que mellor, non, diríamos? Pois ahora mesmo non recordo, pero antes sí que se recorda logo algún temporal ou algunha historia que sempre se chamaba, se rezaba a Virgen do Carme para que amainara o temporal. Se os mariñeiros poden salir ao mar e vir seguros para a casa. E a xente que di, a Virxe do Mar, a Virxe do Carme, é milagreira ou non é milagreira? É milagreira. Para eles sí, porque aquí un pueblo mariñeiro significa todo para o pueblo, logo. Bueno, sempre se lle pide algo, polo menos salud a que non pase nada no mal, como está pasando moito. E a xente que di, a Virxe do Carme, para os mariñeiros, é milagreira ou non é milagreira? Bueno, o para o que cree, sí, o que non cree, non? Rematou a procesión terrestre da Virxe do Carme aquí en Porto do Son. Agora a piques de rematar a misa e despois ímonos cara ao mar. Nos agora imos un sintes a publicidade e a volta continuamos con máis procesión da Virxe do Carme aquí en Porto do Son. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. Xa voltamos da publicidade e agora detrás miña os barcos engalanados para recibir a Virxe do Carme e continuar a procesión aquí en Porto do Son no mar.
Como é levar a Virxe do Carme? É un orgullo, porque levámola durante moitos anos, e os que somos mariñeiros, pois levámola con moito orgullo, a verdade. Familia mariñeira, entendo, vostede é mariñeiro? Sí, meus abuelos, meu pai, meus tíos. Por desgracia, ainda que parece mentira, acordaste momentos difíciles, pois témola aí a pedir por nós. É a devoción que temos, sabes? Todos os que vivimos no mar, algunha vez tuvemos que recurrir a ela. Sempre nos morreu un familiar, entonces neses momentos é cando máis te acordas. A ver, nós acordámonos sempre, pero neses momentos difíciles, cando che falta un familiar ou cando falta un compañeiro no mar, pois sempre acordaste máis, por desgracia. Xa para rematar, din que a Virxe do Mar, a Virxe do Carme, é milagreira ou non é milagreira? Sí, eu creo que sí, para nós, sí. Ou para min, polo menos, a verdade que eu acórdome moito dela. Pois vimos pretiño de Santiago, pero temos o neto tocando aí na banda. E viñeron por el? E viñamos por el, claro. Coñecían a procesión xa antes? No, solimos vir moito aquí ao Porto do Son, porque a nosa playa favorita é a playa de Cabeiro. Pero hoxe foi unha cousa así sin pensar, porque eu ayer fui a unha excursión, cheguei un pouco tarde, pero como o neto dixo que viña ao Porto do Son, viñamos e chegamos a tempo. E dixo, se lle vai aí o neto, poden subir no barco, e sin pensalo. Porque para que non estivese pensado, para non coñecela. Moi ben. Procesión na terra, ahora de procesión no mar. Moi ben, parece todo ambiente? Moi ben, moi ben. Hai quen di, non, sobre todo os mariñeiros, que é milagreira. É milagreira ou non é milagreira? Pois sí, pois sí. Todas son boas, todas son boas. Si, de momento non hai queixa. Moi orgullosa porque tuvemos o neto en Estados Unidos, estuvo en Alaska, chegounos hai un mes, e para nós é un orgullo. El toca na banda de Valga, cos maiores, pero bueno, chámanos para outras actuacións, el como ten tanta afición pola música, pois nada, e o abuelo, como lle encanta tanto filmar, que anda ca cámara dun lado para outro, pois nada, aquí acabamos, que saltou correndo e rompeu a camiseta. Bueno, primeiro explícame un pouco, o teu atuendo, por qué? Porque son da Armada, o meu atuendo é o uniforme que temos nós. Pero eu creo que isto, o sea, funciona por colores, non? Bueno, sí, este é de verano, o uniforme de verano é blanco, e despois temos a de inverno que é azul marino. Como é a Virxe do Carme, quere decir, hai que indique milagreira, non é milagreira? Nós dicimos, no noso traballo, dicimos que a Virxe do Carmen fai horas extras. Iso quer dicir que moitas veces non pasan cousas porque está ela. A nosa frase é a Virxe do Carmen fai horas extras. Traballa arreo. Tira moito arreo. A ofrenda dos caídos, por iso estamos aquí. Se todo saíra ben, non estábamos aquí. Por desgracia ocurren accidentes, aínda que a Virxe do Carmen salve moito, outras veces, pois, ten que ser. Fai moito tempo que ven a procesión da Virxe do Carme, aquí por Porto do Son. Vengo cuando estoy de vacaciones, cuando me coincida. El año pasado no vine. Vine hace 2, vengo vengo por la niña, que le gusta venir. Que lle parece o ambiente da procesión, pois que de aquí? Bien, está bien, es muy
Chulo, a mí me gusta mucho venir en el barco, vamos. A Virxe do Carme, din que milagreira ou non é milagreira? Hombre, para la gente del mar le da mucha importancia, ¿no? Le gusta. A mí, yo soy del Son, no soy marinero, nunca fui del... ¿Familia marinera nada tampoco? No, mi padre era marinero, pero a mí me gusta mucho venir por la Virgen, aunque no soy marinero, pero bueno, me gusta mucho. Sempre está aí, sí. se di, que din sí. eles, non? No vaya a ser, no vaya a ser el demonio. No, pero está muy bien. Atopámonos con Pili del Río, da Comisión de Festas de aquí de Porto do Son. Que tal, moi boas? Hola, que tal? Como é facer estas festas aquí en Porto do Son? Un pouco laborioso. 5 días de festa, non? 5 días de festa. Pedimos polas portas, recaudamos cardos da mellor maneira que podemos e ao final facemos un bo cartel. Creo que este ano é moi bo cartel de festas. É o que aquí a procesión da Virxe do Carme. Precioso. Como é o traballo que se fai para esta procesión, tendo en conta que faise por terra, por mar? Faise por terra e por mar. Por mar, pois, falamos cun barco que nos poda aportar a Virxe, levamos as nenas vestidas de comunión, as que fan, nenos e nenas que fan este ano a comunión, facemos outro día feliz tamén, como se fora a súa primeira comunión. Canta xente traballa na... Pois este ano somos, creo que 6 maiores, e logo axúdanos moitos nenos. Os nenos é algo fora de serie. O que queren traballar, non lles importa, non poñen impedimento para nada, queren colaborar en todo, unha maravilla. Para que a procesión da Virxe do Carme aquí en Porto do Son sexa posible, é moi importante o traballo do goberno. Estamos co alcalde Luís Soujo, de aquí de Porto do Son. Que tal, alcalde? Moi boas. Pois moi ben, aquí un día de festa, o día da patrona dos nosos mariñeiros. Vamos disfrutando, ahora facemos a procesión xa para rematala ahora ao mediodía. E ahora a xente vai a comer en familia, entre amigos, e así xa temos todo o día pois un poquinho xa un pouco máis liberados, non? Como se vive este día, tendo en conta que o Porto do Son, Vila Mariñeira, a vosa patroa, como vive o ambiente que hai todo pola cidade? Pois é un día moi intenso, un día salimos desde a Capilla da Atalaya, en procesión hasta a zona do Peirao, despois temos ali a misa, e agora salimos en procesión. Antes facíamola pola tarde, pero agora pois decidiron facela pola mañán, porque senón ibas a comer, acababas e non acababas, e xa tiñas que volver para facer a procesión marítima, e así facemos todo pola mañán. Temos que levantarnos un poquinho máis temprano, porque facemos a misa ás 11, pero despois é o que dicía, non? Quedamos xa comendo en familia, máis relajados, é un día grande, un día do Carme, o día da nosa patrona. Nada máis nós aquí en Porto do Son, xunto con Portosín, pois somos dous poblos moi vinculados ao mar, non? Como é o traballo dende o goberno para que sexa posible a procesión e as festas durante os 5 días? Sí, bueno, aí temos que agradecer que a Comisión de Festas fai un traballo durante todo o ano para poder facer unhas festas e a xente poda disfrutar destes 5 días de festa. Hoxe é o Carmen, mañán temos o Loreto, despois a Caridad, San Roque, e, bueno, a verdade que pois, un agradecimiento á xente e tamén aos veciños de Porto do Son, que gracias á súa colaboración pois, podemos facer estes días para que disfrutemos todos, non? Topámonos ca concelleira do Mar, Rosa Quintana. Que tal, Rosa? Moi boas. Hola, moi boas. Outra vez nun barco, outra vez a Virxe do Carme, patrona do mar, de mariñeiros, un sitio como Galicia. Sí, a verdade é que, bueno, xa coincidimos en moitas procesións, moitas festividades do Día do Carmen, e hoxe pois é a última deste ano. Así que lle pedimos á Virxen que xa que chegamos hasta aquí, que nos acompañe tamén para que o ano que ven poidamos volver a celebrar o seu día, honrala, por todos os beneficios que ela nos dá cada día, non? En Galicia, que está moi ligada ao mar, como non podía ser de outra maneira,
como é estas festas todas que se viven en torno ao mar, que teñen que ver con Galicia? Como se traballa dentro da Consellería? Bueno, pois dentro da Consellería realmente o traballo que facemos é ben pouco. Nos únicamente cando as cofradías nos piden axuda para promocionar os produtos, pois intentamos axudarlle desde as diferentes líneas de axudas que temos, pero o que máis traballamos con eles é ca nosa presencia, non? Pois con esa fe que temos todos na nosa patrona. Do resto, pois todas as campañas de promoción, publicidade, porque o que pretendemos dende a Administración Pesqueira é que cada día máis xente coñeza os nosos produtos do mar, os valore e este disposta a pagar o precio que realmente merece, non só o produto en si mesmo, sino todo o traballo que a gran cantidad de profesionales desempeña para poñelo a nosa disposición. Como se describe a Virxe do Carme ou a súa devoción? Bueno, pois é unha maneira de, os cando vemos ao mar toda a vida, pois de disfrutar un día dela, da nosa Virxe. Hai quen di que milagreira non é, vostede que pensa? Eu penso que sí, que é milagreira, que os que traballamos no mar, pois creemos nela, e a veces pois chamámola, e iso é porque nos fai falta e creemos nela. Eu fui náufrago e chamamos por ela, eu a máis os compañeiros. Non pasou nada, pero vímonos bastante mal, e creo que ela foi a que nos salvou. Por que levamos hoxe a Virxe aquí neste banco? Porque é o Carmen, é a festa do Carmen aquí no pueblo, sacámola sempre a dar o paseo marítimo. Pero, digo, vai no seu barco por algunha ofrenda que vostede realizou? No, cada ano tocalle un barco levala. Un ano e outro ano outro. Este ano tocounos a nós. Como é para vostede levar a Virxe a patroa? Como? Como é para vostede levar a Virxe do Carme aquí no seu barco? Para min é unha alegría, é unha satisfacción. A Virgen é a nosa nai do mar, entonces para nós é moi contento. Hai quen di que é milagreira, non é milagreira, vostede que pensa? Que hai quen di? Que é milagreira, que non é milagreira, vostede que pensa? Non, penso que é milagreira. E sempre pensamos en ela, sempre que estamos no barco, no mar, a nosa cabeza, aínda que estea posta no traballo, sempre nos acordamos do que temos aí arriba. Bueno, concreto, se poden contar? Concreto, tuvemos un naufragio que tuvemos nós, que perdemos un barco, e ao final pois saleu todo ben, salváronse todos, nunha situación que se daba por perdido parte da tripulación que quedou no barco, o helicóptero tuvera que marchar, e tal, bueno, se daban por perdido, un milagro, quedou o mar de repente, de golpe, puderon salir a nadar, e saliron todos ben. Patrón maior da cofraría aquí do Porto do Son, Emilio, como é esta procesión aquí en Porto do Son, Vila Mariñeira, todos os barcos que van saindo engalanados, unha cita como esta? Pois é a festa máis grande que temos aquí no pobo, e vivímola con moita devoción. Home, nós creemos en ela, por eso facemos esta devoción, milagreira top, nós creemos en ela, sempre que pasa algunha cousa, sempre nos recordamos dela. E o traballo a disposición da cofraría, imagino que completa para un día como este. Efectivamente, é a festa máis grande nosa, e xa ves que o pueblo todo se volca, e nada, felicitarlle as festas a todo o pobo, a todo o mundo do mar,
e que todo salga ben e disfrutar das festas máis grandes que temos. As festas do Carmen sempre son as mellores festas, sin duda. Invocar a Virgen María e, sobre todo, nestas terras mariñeiras, e invocar a Virgen do Carmen é invocar a salvación. Entonces, invocar a salvación, entón pregunto eu, estamos preguntando a todo o mundo, a Virxe do Carmen, milagreira ou non é milagreira? Sí, hombre, eso a mí non me cabe dúda ningunha. Eu non son home de mar, pero sí que os mariñeiros me contan as súas historias e a veces hai historias que son auténticos milagros, sin duda ningunha, que son auténticos milagros. Cal é o rito ou cal é a canción que se lle fai a Virxe do Carmen? Home, inconfundiblemente a salve. Eso eu creo que como cura todo filigrés de beira do mar ten que sabela. Eso ten que nacer no corazón. Festeiros e festeiras, pola nosa banda rematamos aquí na procesión da Virxe do Carme en Porto do Son e como nos decía a conselleira do Mar, Rosa Quintana, xa van rematando todas as festividades que teñen que ver con esta Virxen. E nos, dicirlle eso de sempre, se queren que vayamos gravar a súa festa, invítenos. Chamen o número que aparece en pantalla, o 986-710-741 ou manden un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. E nos, como sempre, vémonos na seguinte festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo! Pasade, pasade! Ya verán que artista do de Rías Baixas. Ah! Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor! E mirade que baño me puxeron. Oh! Ai! Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. ¡Sácate de diante, rapaz! ¡Ah! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.